Chegou un dos momentos máis complicados do ano para os máis pequenos, a volta ao cole. Unha xornada na que a máis dalgún neno lle costou despedirse dos seus proxenitores. Iso si, aínda que houbo algunha bágoa, a maioría deles estaban ilusionados con este primeiro día. A verdade é que ven con moitas ganas. Hai días que quería volver, outros que non, e hoxe a verdade, como sabía que iba a vir sí ou sí, pois nada, moi ben. Sí, lo que pasa es que luego el cole, el problema yo creo que se hace muy largo, pero las vacaciones también. Entonces, claro, están en vacaciones y quieren ver a sus amigos, pero luego también piensan y dicen, bueno, pero es que se acaban las vacaciones. Entonces están ahí un poco como sí, pero no. Pero bueno, sí tenía ganas de empezar otra vez, de ver a sus amigos, de volver al cole, sí. A verdade é que bastante ilusionados. De feito, cando preguntou o alcalde aos nenos e que lles parecía volver ao cole, algúns dicían, sí, me apetece, outros, me da igual estar de vacacións ou estar no cole, porque estou ben nos dous sitios. O sea que realmente veñen encantados. Teñen ilusión, pero tamén teñen nervios, sobre todo, por exemplo, os que fan o paso á primaria, eses veñen máis nerviosos, e os pequerrechiños que entran de 3 anos, pois non sei, entre medo, nervios, ganas, un pouco a volta ao cole, como sempre. Despois de pasar 2 meses desfrutando das vacacións, da praia e do tempo libre, agora toca volver á rutina. Unha rutina que ás veces custa máis aos pais que aos propios nenos. Bueno, bien, nos da un poco de pena porque, bueno, el verano siempre se aprovecha para hacer más cosas en familia y bueno, disfrutar un poquito más de tiempo en común. Pero bueno, tiene que ser y no hay más. No voy a ser yo la que se ponga nostálgica. Si él lo lleva bien, pues yo también. Inda que o verán hai que aproveitalo moito, tamén é verdade que precisamos pois esa rutina para movernos un pouquiño con máis liberdade. En total, no Concello de Pontevedra se regresaron ás aulas máis de 8.000 alumnos de educación infantil, primaria e especial. Nesta escola de Verducido afrontan este novo curso con gran expectación e con moito traballo que facer por diante. Acabamos de facer a benvida ao cole para os nenos e as nenas que empezan, para que os coñezan os compañeiros e se coñezan entre sí os papás e as mamás, e tamén a presentación das novas profes, porque, bueno, desgraciadamente cada ano temos profes novas, entonces hai que comezar de cero tamén con elas. E tras os nervios e os reencontros deste primeiro día, os nenos e nenas de Pontevedra xa están máis que preparados para afrontar un novo curso cheo de ilusión e de moita aprendizaxe.